Noia, como cabeceira de comarca, centrou boa parte da nosa atención para este inicio de campaña. Con puntualidade británica, incluso antes das 12 da noite, hora do inicio oficial da mesma, os membros das distintas candidaturas foronse posicionando nos lugares habilitados polo Concello para realizar o acto de pegada de cartéis. 4 dos 5 grupos elixiron a céntrica Alameda. Todos aspiran a mellorar os resultados de 2019. O Partido Popular, liderado por Santiago Freire, intentará seguir mantendo a alcaldía para os populares. Todo pasa por conseguir a ansiada maioría absoluta, para non ter que volver a revalidar o pacto de goberno cos noieses independentes agrupados de Marisol Villar. O acordo antóllase en principio improbable, atendendo ás desavinzas existentes nos últimos anos entre estes dous grupos, pero en política nada se sabe. Na esquerda, a Marea e o Bloque Nacionalista Galego repiten candidato. Manolo Seijas agarda poder liderar o cambio. Por terceira ocasión repetirá a fronte da formación, que contou coa representación de 2 edís na corporación saínte. No BNG, Ricardo Suárez volve a encabezar a lista dos nacionalistas, que aspiran a mellorar os resultados de 2019, onde acadaron un concelleiro. A incógnita está no Partido Socialista. Á fronte da candidatura, Fran Pérez, que dá o salto á política despois de presidir durante anos a Asociación de Empresarios Noia Histórica. En 2019 acadaron 5 actas de DIS. Se mellora estes resultados, podería liderar o cambio en Noia, a través de posibles pactos con outras formacións progresistas. Máis claro parece estar o escenario en Muros, Lousame e Portodosón, principalmente nestes dous últimos concellos, onde o Partido Popular se mantén forte dende hai anos. En Portodosón con Luís Oujo, alcalde dende 2011, que aspira a unha nova maioría absoluta. O PSOE presenta novo candidato, Jorge Romero, mentres que o BNG repetirá con Balbino González. En Lousame, Teresa Villaverde, alcaldesa dende 2012, intentará manter tamén a maioría absoluta. O BNG de Anxo Moledo e o PSOE de Ana Domínguez intentarán mellorar os resultados de 2019. En Muros, o Partido Popular de Inés Monteagudo aspira tamén a seguir á fronte do Concello 4 anos máis. En fronte, o BNG e o Partido Socialista, formacións nas que repiten como candidatos María Lago e Caridad González, respectivamente. Neste concello aparece un novo grupo político, Muros Centrado, de Manuel Lago, aínda que a súa presenza na futura corporación antóllase complicada. En Outes, o actual alcalde Manuel González pretende revalidar o bastón de mando. Tratarán de impedirllo 2 novos candidatos, Anxo Núñez polo Bloque Nacionalista Galego e Fran Calo polo Partido Popular. A outra opción de cambio neste concello é o Partido Socialista, que optou por repetir con José Antonio Caamaño. Ata con 7.000 euros